A Xunta urxe a Delegación do Goberno en Galicia a actuar ante a situación de parálise que se está a dar no sector primario por mor da folga no transporte. Un dos sectores máis prexudicados é o pesqueiro, polo que a Consellería do Mar desprazouse ata Ribeira para coñecer de primeira man que situación se está a vivir nunha das principais lonxas da comunidade. Bueno, dende a Xunta de Galicia o que estamos é urxíndolle ao Goberno do Estado que adopte as medidas precisas para darlle unha solución a esta situación de desesperación. Temos que entender que nestes momentos o sector pesqueiro está asumindo unhos costes de combustible que fan prácticamente inviable a súa operativa e, aínda así, con moita responsabilidade, a flota está saindo a traballar, está traendo peixe, pero logo non se pode comercializar. Piden ao Goberno do Estado que mobilice as forzas e corpos de seguridade dentro das súas competencias para escoltar os transportistas que non secundan o paro, garantindo así tanto a chegada de alimentos ás explotacións agrogandeiras como a saída de produtos tanto destes establecementos como das lonxas. Dende a Xunta reclaman tamén que se establezan coa plataforma que convoca a folga uns servizos mínimos esenciais para garantir o correcto funcionamento do sector agroalimentario. Polo tanto, nos demandamos ao Estado que comunique cas forzas e corpos de seguridade do Estado, que se sente a negociar cas plataformas distintas sobre o transporte de mercancías e que habiliten por lo menos corredores seguros para que todos aqueles alimentos ou todos os servicios esenciais se podan cumplir. Demandan, ademais, outras medidas complementarias como a inmediata baixada de impostos dos carburantes ou outros insumos claves para o sector primario. Creemos que non se pode esperar hasta o día 29 de marzo para tomar unha solución, senón que a solución xa se tiña que haber adoptado fai uns días. Eu simplemente recordo que España é un país membro da Unión Europea como é Francia ou como é Portugal, dous países que xa fai días que adoptaron medidas para paliar o exceso do coste do combustible e eu creo que España está tardando en tomar esas medidas.